Así os se quero transmitir unha vez máis a miña felicitación aos filmes relacionados con Galicia que competirán por un premio Goya, como son Luis Tosar, como mellor actor polo seu traballo en Mientras Duermes, filme dirixido polo galego Julio Fernández, e xunto a él as películas de animación de Little Wizard, tamén como mellor película Ever Boy, o premio mellor curta de animación, e por suposto Enrugas, que hoxe presentamos aquí e que opta a mellor película de animación e mellor guión adaptado. A todos eles, lles quero desexar moita sorte no meu nome e no da Xunta.